Os que levamos a dirección da proba este ano estuvemos así un tanto ao margen, o cual está moi ben, porque así a xente nova a traballar e os proxectos non deben de estar centralizados, senón que se vaya implicando máis xente, non? E supoño que este ano os concellos fixaron un gran esforzo de traballo implicándose ca proba, o cual é super interesante. No tema da organización de eventos deportivos hai dous tipos de eventos. Se contrata unha empresa, digamos Unipúblico, organiza a Volta Ciclista España, ven aquí a hacer un final de etapa de Tomiño, chega a motocirco, marcha e aquí non queda absolutamente nada. E logo outro tipo, co que me parece que é o máis correcto, que o que femos nós, onde se implica realmente a xente do pueblo, non? Que iso creemos que realmente que é o importante. E só dou un exemplo pequeniño para que nos demos conta. Fai 2 anos, un crío pequeno de menos de 9 anos chegou, puxose diante miña, banderín de debaixo do brazo, silbato, ali no porto de Vilanova Cerveira, fui así mirando para min e me dice: hola Benito, meu irmán acaba de picarlle unha abella, foi meu pai con ela aí ao centro médico un mentiño, pero xa marchou po cruce. Deu media volta, eu me quedei así, ela se marchaba ao crío, que sabía para onde iba a ir, que era un sitio onde non había coches ni nada, ele iba implicado. E os rapaciños que temos no Rosal xa levan un mes preguntando cando o triatlón, que teñen que vir a botar unha man. Entón iso é importante. É dicir, iso realmente, a prova non ten sentido se pouco a pouco non se van implicando. E onde andaba un chaval a correr ali polos montes de Goián, ou seja, é un guerreiro que se está preparando para a batalla de dentro para o domingo. Esperemos que pouco a pouco tamén hai do outro lado, e polo tanto, que decir, iso é importante, ou seja, que o evento que deixe, non? E logo, para terminar, o por que se fai o Teatro da Amizade, que parece que moitas veces que se queda así aí, vale, o Teatro da Amizade non é un evento deportivo, é algo máis, non? A idea original foi, e sempre estamos intentando, desde os concellos, cada un intenta promocionar o que ten, non? Dar a conocer o que ten. Temos un patrimonio artístico, temos un patrimonio cultural e tamén temos un patrimonio histórico que se vai perdendo aí na noite dos tempos e a veces escarbas e podes rescatar ese patrimonio e dar a conocer algo máis, non? Porque unha persona que chega a visitar o Castillo de Goián se pon ali a mirar e pregunta: oye, que fai aquí esta fortaleza, non? Porque o mellor aquí isto, é dicir, non a fixaron por faer, por algo se fixo, non? Ou se terá un motivo histórico, non? E un deles pois foi entre, quer dizer, a fortaleza se levará aí centos de anos, pero o Teatro da Amizade desarrollase por donde se desarrollou a batalla do ano 1809, cando os soldados de Napoleón intentaron e non conseguiron invadir Vilanova de Cerveira desde os montes de Goián, non? Creo que os números falaban de 10.000 soldados, ou seja, mirar un destacamento de 10.000 soldados ao do Pazo de Goián, iso ten que meter pánico, non? E entón, pois, a guerra, pois, ao final, entre os de Vilanova e Cerveira, que os recibiron con fouciños e jadañas, e a guerra de guerrillas que fixeron aquí os de Tomiño, pois os franceses ao final pois se deron o tiro, non? Entón a idea partiu no ano 2000, finales de 2005, de intentar buscar primeiro un espacio onde organizar un triatlón. Realmente o marco é incomparable, ou sea, se cualquier organizador de eventos deportivos suba a Punta da Amizade e dice: isto aquí pide un triatlón a gritos, ou seja, igual que este ano foi o Campeonato de Europa en Pontevedra, miras o espacio e dices: é que isto ten requisitos para que se faga aquí unha prova, non? O cual non quere dicir que xa fácil, pero tenos. E logo, claro, vamos a facer unha prova, pero vamos a intentar relacionala con un aspecto histórico, e aí temos o Castillo de San Lorenzo dun lado, o Castillo do Vello do outro lado, fomos á biblioteca, puxémonos a buscar a Vilanova Cerveira, apareceu a batalla esta e dice: bueno, xa temos aquí un marco donde enmarcar a prova. E entón, o igual que os, como chaman, igual que os soldados franceses cando intentaron atacar Vilanova Cerveira, pois fixaron o corriente do río Miño a mansala para baixo, o cual lle dificultou o ataque. Nos no Teatro da Amizade sempre temos que buscar a hora punta da marea para que crucen sin, é dicir, hai unha ventana, como os astronautas cando marchan por espacio, hai unha ventana para salir, ou sale no seu momento, ou non sales. E entón, pois iso, temos o Teatro da Amizade, que reproduce unha batalla que sucedeu no ano 1909, pero que nós transformámoslo nunha batalla deportiva nun punto de encontro, donde os triatletas galegos van a competir defendendo o título, porque este ano, o ano pasado, foi en Galicia quen ganou, ganaron o trofeo da Amizade. Este ano Galicia volve a defender o título e os portugueses van a intentar conquistalo. O trofeo da Amizade, que é o símbolo da prova, non se gana, senón que se custodia, é dicir, a xente de Tomiño foron, bueno, non son de Tomiño, pero foron capaces de guardalo durante un ano sin romper. Bueno, como se fora. Eu son de Vilanova e Cerveira porque meu abuelo era dali. Entón, pois, non contei isto. Tú que eres rayano, total. Total, eu estou total. E entón, e o feito de que, cando dices de rayano, que o trofeo este tiña esta raya polo medio, é un camiño, ou seja, iso foi que quiso simbolizar o escultor, non?
Entón, temos un trofeo que se custodia dun ano para outro, é dicir, é un nexo de unión no tempo, non? Bueno, agora sí que realmente nos vemos, este ano soltando as cordas, vemos que a proba que está totalmente asentada. É dicir, que agora esta semaniña damos un apretón, limpamos, desbrozamos os camiños ou cualquier detalle que hai que preparar, está listo. E bueno, pois desde a Federación Galega e tamén da Federación Portuguesa están facendo un esforzo descomunal, porque realmente temos un presupuesto moi pequeniño e eles perden cartos con isto, pero involúcranse porque saben que hai que apostar por esta prova, porque non se pode coller, non están dispostos a perdela. E na que van a perder diñeiro e moito traballo, eles dicen, oi, isto hai que conservalo, porque realmente é unha prova que ten unha seu idiosincrasia propia, non? E de feito é a única prova do mundo de triatlón que se realiza entre dous países. E de feito, nós agora vemos algo normal, andar dun lado para outro, non? Bum, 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 pasamos a fronteira, aquí non pasa absolutamente nada, estamos como na casa, estemos en Portugal ou estemos aquí, non? E o día que foi a reunión esta que foi da OTAN ou en Lisboa, que foi... Cerraron as fronteiras. E cerraron as fronteiras, e hoxe día tú que ir a Vilanova, chegas ali e te paran e te piden o carné, te quedas dicindo, ostras, acabouse a libertad ou que... Volvemos atrás. Volvemos atrás. Entón, inda que nos levemos ben e tal, creo que é necesario manter isto no tema de que a mínima tamén podemos ir para atrás. E bueno, creo que non teño nada máis que decir, e dar as gracias tanto ao Concello de Vilanova de Cerveira como tamén ao Concello de Tomiño por involucrarse. Que hai que añadir tamén, que desde fai 2 anos este ano se repite, antes da prova de triatlón, que é o domingo pola tarde, vai haber no Porto no lado galego a prova de categorías menores. Que ano pasado eu entereime despois que a rapariga que ganou en categorías menores era daqui de Tomiño. E polo tanto é importante porque os críos pola mañán teñen unha prova na que poden participar e nada máis terminar, que se termos trofeos empeza a carreira dos grandes, entón teñen aí pois un referente, non? Para, dice, bueno, pois cando sea grande, pois podo participar nunha prova. Eu realmente, para terminar, sinto envidia sana de dicir, cando eu era pequeno que non houbera cerca da casa probas deste nivel, dicir, e bueno, pois ao final, pois, hubo que coller e creala para que os que veñan a casa. Senhora Conselheira do Bem-Estar Social e Desportos, Dona Cristina Martínez Souto, excelentíssimos senhores jornalistas e demais entidades da comunicação social, não só da Galiza, mas também de Portugal, que se encontram aqui presentes. Começo por agradecer a vossa presença e o entusiasmo que demonstram em nos ouvir falar, uma vez mais, sobre o triatlo Ponte da Amizade. Esta é uma iniciativa desportiva, não só de interesse concelhio entre Vila Nova de Cerveira e Tominho, mas, sobretudo, de valorização das atividades desportivas que unem comunidades de fronteira e que mobilizam inúmeros atletas e público durante a sua realização. Como me parece congruente, a minha intervenção não será longa, nem estará relacionada com os aspectos mais técnicos desta iniciativa, organizada pela Federação de Triatlo de Portugal e pela Federação Galega de Triatlo. Pretende, sim, enfatizar a valorização que o desporto tem cada vez mais na nossa sociedade, nos aspectos positivos que a prática desportiva tem diretamente nos seus praticantes e a forma como o próprio desporto é cada vez mais um motor de desenvolvimento social, económico e até mesmo turístico-cultural. É com a conjugação de todos esses fatores que o município de Vila Nova de Cerveira apoia financeira e logisticamente a 5ª edição do Triatlo Ponte da Amizade. A iniciativa consegue mobilizar mais de 100 de atletas e várias centenas de aficionados e curiosos de ambos os países. No próximo dia 25 de setembro, Vila Nova de Cerveira e Tominho serão palco de uma das provas com maior esforço físico requerido aos seus atletas, os quais terão de nadar 750 metros do nosso Rio Minho, percorrer em bicicleta um total de 17 km e 400 metros e, por fim, correr cerca de 4 km e meio. Todo este percurso será uma tríade entre Goião, Vila Nova de Cerveira e o Rio Minho. Todo o esforço e competição dos atletas estarão ao rubro no próximo dia 25 de setembro, a partir das 15h30, 16h30 galegas, cujo arranque no presente ano será do Cais de Goião e onde a amizade entre ambas as comunidades de fronteira serão maiores do que uma ponte, porque terão cerca de 23 km repletos de adrenalina e de bom espírito competitivo. Uma vez mais, em meu nome pessoal e do município de Vila Nova de Cerveira, o nosso muito obrigado pela vossa presença e pela melhor divulgação que certamente farão sobre esta iniciativa. Como outros anos xa ten participado e colaborativamente no triatlo, medios de comunicación. Moi bons días a todos e a todas, grazas por
por asistir a esta presentación que facemos do Triatlo da Amizade xa na súa quinta edición. A verdade é que para nós é unha iniciativa que, a pesar da crise e a pesar dos recortes aos que estamos sendo sometidos, é unha iniciativa que non debemos deixar pasar, non? Primeiro porque, como decía Benito, xa está consolidada e xa casi a proba pide sola que se faga, xa chaman os triatletas, xa as dúas federacións se poñen en contacto, xa algo que está sentado. E dende aquí tamén quero agradecer, sin esquecerme, as dúas federacións, a galega e a portuguesa, que colaboran en esta proba e que sempre poñen o mellor de sí para que todo saia ben. Decía que, a pesar da crise, o Concello de Tomiño sigue apostando polo Triatlo da Amizade porque entendemos que é algo máis que unha proba deportiva, é un evento da raya, da fronteira, como outros tantos que levamos a cabo e que queremos seguir levando, e que eu creo que precisamente polos momentos de recortes que vamos a ter é polo que temos que apostar, non? Por compartir, tanto Vilanova como Tomiño, tanto actividades culturales, actividades deportivas, equipamentos mesmamente. É dicir, temos que consolidar a nivel institucional o que a xente xa fai de por sí, porque a xente xa de por sí atravesa a fronteira para utilizar os vosos equipamentos, como a piscina, porque a xente de por sí xa ven a Tomiño a outros temas. Entón, penso que as institucións, ainda que sea por detrás, un pouco máis devagar que a sociedade, debemos tamén institucionalizar estas relacións, non? Polo tanto, o triatlo é un símbolo desa relación que une Vilanova con Portugal, é máis que un evento deportivo, enmárcase nesa conxunto de eventos que tamén se realizan conxuntamente e que eu creo que no futuro van a ser un maior número de eventos os que se realicen a nivel conxunto, tanto programación cultural, deportiva. Estamos traballando na creación das escolas deportivas, falamos con Vilanova, temos que falar con Vilanova, estamos traballando na programación cultural, temos que falar con Vilanova de Cerveira, entendemos que debemos incluso, en algúns casos, programar en común. Esta é unha pedriña que empezou hai 5 anos e que tamén é unha proba de que é posible facer as cousas en conxunto. Ademais, este ano, como decía Benito, a proba ten a particularidade de que pasa xa prácticamente polo espacio restaurado do entorno da fortaleza de Goián, co cual tamén se vai a poder ver e disfrutar ese espacio. É unha proba deportiva, é unha proba cultural, é un evento cultural, é unha proba que pon en valor o noso patrimonio tamén, como decía antes Benito, o patrimonio das fortalezas, esa rede transfronteiriza que une o río Miño, e é unha proba sobre todo de irmandade, non? De irmandade entre dous concellos veciños. Eu non sei, Benito di que é a única proba do mundo. É un triatlón, sí. Pero, non hai outra. Perfecto. Houve outra que se fixo, pero perdón por inciso, tiña que a XNR parar na fronteira, entregarlle a proba a Guardia Civil e logo devolverlle a proba, o sea, que era tan complexo que ao final deixaron de faila. Mais esta peculiaridade de ser a única proba do mundo que se fai entre unha fronteira que xa non existe, non? Decía eu hai pouco nunha escrita que me pediron que as fronteiras son as cicatrices que aínda lle quedan á bella Europa, non? Pois está ben ir pulindo as fronteiras, irlle dando crema para que non afeen, ir participando xuntos para que cada vez se dilúas máis, non? A xente xa diluiu as fronteiras, as institucións temos que seguir traballando en diluir as fronteiras, non? Hai unha semana, a principios desta semana, estábamos en Viana co tema do tren, que tamén participa tamén Vilanova e nós na reivindicación, visto que non vai ser posible facer ese AVE Vigo-Porto, pois na reivindicación da mellora dese tren de cercanías Vigo-Porto, non? Alguén pode pensar que os tomiñeses reivindicando un tren por Vilanova ou que se mellore esa línea por Portugal realmente están a reivindicar algo do outro lado. E facíame eu a seguinte pregunta nesa rolda, non? Se en vez do río estar entre Portugal e a Galiza estuvese en Ourense, alguén se imaginaba unha vía de tren por cada lado? Pois eu penso que é o que temos que facer e onde temos que estar, non? Que hai que diluir as fronteiras, tamén as mentais. A proba do triatlo empezou hai 5 anos para diluir as fronteiras e para cuidar esas cicatrices que lle quedan á bella Europa, e por eso me parece que é unha proba irrenunciable, polo menos para o Concello de Tomiño, polo que significa de deportividade, polo que significa de programación conxunta e polo que significa tamén de patrimonio, de cultura e de facer cousas en común, que creo que é por onde temos que ir.